Moi bons días. Hola, bons días. Digo, presidente, que a política galega está radicalizada. Fai un chamamento ao resto dos grupos da oposición para que se suavice o ton. Coincide vostede nesta apreciación? Creo que coincido en que o señor Feijóo e o seu goberno deben de suavizar o ton. O mismo día no que o señor Feijóo facía un chamamento ao diálogo coas forzas da oposición ao Parlamento galego, o señor conselleiro de Educación decía unha cousa tan absolutamente inaceptável e tan disparatada como que todos os que se opoñen ao decreto mal chamado do plurilingüismo están fora do sistema democrático, non son demócratas, aparte que vertía acusacións gravísimas contra forzas políticas inequívocamente democráticas. Por lo tanto, se el considera que non hai que radicalizar a vida política, o primeiro que ten que facer é mirarse ao espello e rectificar rotundamente. Se lle parece, imos escoitar en concreto o que dicía Feijóo e logo seguimos falando. Perfecto, perfecto. Pido que estean de acordo coa maioría social de Galicia, que é moderada, que é tolerante e que é aberta. Con esos valores estou convencido de que a nosa remontada é posible. Por que non tentalo? En lugar da política do non, digámoslle que sí a Galicia e digámoslle que sí aos galegos. Estas eran as palabras de Alberto Núñez Feijóo, as que eu facía referencia antes de poder escoitalas. Respondía vostede, pois, máis ou menos que entra dentro, entendo, do debate político que debe haber entre oposición e acción de goberno coa que non están de acordo. Efectivamente, pero aparte que hai cuestións que me chaman a atención do que di o señor Núñez Feijóo. O Bloque Nacionalista Galego no Parlamento Galego presenta múltiples iniciativas positivas que reiteradamente teñen o non do Partido Popular, que utiliza a súa maioría absoluta como maioría de bloqueo, ignorando sempre as propostas das forzas da oposición e do Bloque Nacionalista Galego en particular. Pero, ademais, o señor Feijóo apela ao diálogo, apela ao consenso, pero temos en Galiza mostras de que en que consiste o seu xeito de entender o diálogo e o consenso. Houve un acordo unánime no Parlamento Galego para que Galiza preservase as súas institucións financeiras e agora o señor Feijóo é cómplice da venta a prezo de saldo do que queda das caixas de aforro de Nova Galicia Banco. Houve un acordo unánime no Parlamento Galego para defender un plan xeral que impulsase a normalización do noso idioma e despois o señor Feijóo rompeu ese acordo impoñendo un decreto claramente agresivo a respeito do galego. Por tanto, se quere consenso, se quere diálogo, o que ten que facer en primeiro lugar é rectificar. Cal vai ser o posicionamento do BNG de cara ao debate de Estado de Autonomía? Pois vai ser un posicionamento moi crítico. Creemos que as políticas que se está practicando o goberno da Xunta de Galiza están conducindo á ruína do noso país, están conducindo a unha sociedade dual de ricos e pobres, están acabando cun sistema do benestar que en Galiza xa era un sistema raquítico se comparamos cos países socialmente máis avanzados, pero ademais está condenando a Galiza a irrelevancia política no Estado nun contexto no que no Estado español se está producindo un proceso de recentralización brutal que está deixando en papel mollado o noso autogoberno político. Por lo tanto, vamos a ser moi críticos, pero vamos a poñer alternativas sobre a mesa, porque existen alternativas, existen outras políticas posibles. Falemos agora de eleccións das próximas citas electorais. A primeira lévanos ao Parlamento Europeo. O 25 de maio de 2014 vanse celebrar eleccións ao Parlamento Europeo. Os partidos políticos teñen a mirada posta xa neses comicios, nas alianzas coas que poidan concorrer a eles. A Nova e BNG manteñen de momento as súas diferenzas a hora de formar unha coalición. O BNG deixa claro que está disposto a concorrer ás europeas en coalición, pero di que non é que só nunha fronte nacionalista. Señor Jorquera, en que punto están as conversas? Bueno, está pendiente unha reunión entre as dúas direccións de ambas formacións políticas e espero que esa reunión permita esclarecer o escenario. En calquer caso, as premisas para o BNG son claras. Por unha banda, o BNG aposta porque exista unha alianza de forzas políticas galegas que permita que Galiza se poida expresar no Parlamento Europeo con voz propia, sin intermediarios, porque en Europa tómanse todos os días decisións que afectan a intereses sustancias do noso país, a respecto do futuro
futuro do noso sector naval, a respecto do futuro do noso sector leiteiro, da nosa pesca. Polo tanto, imprescindible asegurar que Galiza teña representación propia en Europa. E desde o punto de vista do BNG, tendo en conta que nas eleccións europeas o Estado español é unha circunscripción electoral única, isto é posible conciliálo cunha alianza que integre tamén a forzas das outras nacións do Estado, e se hai algunha organización política española que respete a soberanía dos povos, polo tanto, que non se insira políticamente en Galiza respecto ao principio de autoorganización, estamos dispostos a facer. Cal podería ser esa formación? En calquer caso, o BNG o que non vai apostar é por ningunha coalición que consista en que exista unha forza política estatal con satélites ao seu arredor. Exclúen vostedes desa alianza Izquierda Unida? Izquierda Unida é unha forza política que non respeita un principio básico que é o dereito de todo o pobo a autoorganizarse en forzas políticas propias. Insisto, que consideramos que para Galiza é imprescindible concurrir a esas eleccións cunha fórmula que permita que Galiza teña voz propia nas institucións europeas sin ningún tipo de intermediario. Imprescindible, polo tanto, que Agues se desmarque de Izquierda Unida, entendo. Estamos a falar en primeiro lugar do diálogo entre o BNG e a Nova, pero en calquer caso non quero precipitar acontecementos. Hai reunións previstas entre ambas organizacións e permitirá esclarecer se hai marxes para coincidencia, pero as premisas do Bloque Nacionalista Galego son claras. Felipe González falou este luns sobre Cataluña. O expresidente do goberno cree que a independencia é imposible e que cabalgar cara a ela pode provocar unha fractura que tarde en soldar 30 ou 40 anos. La independencia de Cataluña como objetivo es imposible. Repito, imposible. Galopar hacia un imposible puede provocar una fractura política y social que nos cueste soldar 30 o 40 años y perder de nuevo energía y tiempo para recuperarnos. Pregúntolle, señor Jorquera, imos por un camiño dunha fractura política e social irreparable ou moi difícil de reparar? A mí, en primeiro lugar, o que di Felipe González lembrame un famoso lema do maio do 68. Ser realista pide o imposible. A historia avanzou, os povos avanzaron, as sociedades avanzaron gracias a conquistas que os que eran partidarios de que nada se movese nos presentaban como imposibles. Por lo tanto, insisto, venme a memoria o lema de maio do 68, ser realista pide o imposible, porque o certo é que en Europa hai hoxe en día moitos máis estados que hai 20 anos, no mundo tamén. En un contexto como o que estamos vivindo, que un pobo teña plena capacidade sobre os seus asuntos, se relacione en pé de igualdade con outros povos, é imprescindible para que ese pobo teña ferramentas para sair da crise. Pero en calquer caso, o que está pasando en Cataluña, o que está pasando en Galiza, o que está pasando os pasos de Cataluña, lle quero preguntar tamén. En canto a reclamar o dereito de que, por exemplo, ninguén decida por nós onde podemos pescar, se podemos facer barcos, o futuro do noso aforro, por suposto que sí, é imprescindible se queremos defender a democracia e se queremos facer posible outra saída á crise, que a decisión sobre os asuntos que afectan unha sociedade residan nesa sociedade, residan nese pobo, por moito de que as circunstancias de Galiza sexan distintas de Cataluña e os ritmos sexan distintos. Pero ademais o que está acontecendo en Cataluña, o que está acontecendo en Euskadi e en Galiza é froito, efectivamente, dunha ruptura practicada polas políticas recentralizadoras brutais que se están aplicando nos últimos anos, que deixaron en papel mollado o autogoberno que consagraba o Estado das Autonomías. Eu quero lembrar que en Cataluña houve un estatuto que foi aprobado polo Parlamento catalán, que foi aprobado con rebaixas, con recortes brutais polo Congreso dos Diputados e o Senado, foi referendado polo pobo catalán e o Tribunal Constitucional, ese que está agora presidido por un destacado militante do Partido Popular, tirouno abaixo. Foi, en definitiva, o centralismo quen abocou esta situación. Vamos falar de tribunais, en concreto da Audiencia Nacional. A Audiencia Nacional condenou por primeira vez por delitos de terrorismo a membros de Resistencia Galega. E Xosé Manuel Beiras, dende AGE, foi especialmente duro e crítico coa sentenza, dende a Nova, concretamente. A min deixaronme no paro, a min non me pagan subvención, eu non podo pagar hipoteca, etcétera, etcétera. E que chega a conclusión de que aquí só unha acción heroica pode cambiar as cousas. E que incluso está disposto a ser mártir. E repito, colle unha pota destas da presión, fai un artefacto caseiro, que condeno que se faga, e o pon nun caixeiro.
Está de acordo con estas valoracións de Eu non Xosé Manuel fago Beiras? comentario de texto sobre o que declaran outros líderes políticos, cada un é dono das súas palabras. O Bloque Nacionalista Galego critica o terrorismo, critica o uso da violencia como instrumento de acción política. Sempre tivemos unha posición clara e inequívoca a ese respeito, pero tamén criticamos que o Partido Popular en Galiza está intentando crear un problema artificial, está intentando crear unha alarma social que non existe a respecto deste tema. A mí me memoria, por exemplo, o que aconteceu co accidente do Angroise co señor Samuel Juárez, obsesionado nos primeiros momentos en dicir que podía ser un atentado. E algúns que parece que necesitan que haxa terrorismo en Galiza para sacar réditos políticos. É resistencia e a galega unha sentencia organización da Audiencia terrorista? Nacional nos parece desproporcionada, por moito que sexamos enormemente críticos contra o recurso a ese tipo de métodos. É resistencia galega unha organización terrorista? Bueno, eu considero que o terrorismo é outra cousa, por moito que critique o uso da violencia como instrumento de acción política, pero non todo recurso á violencia, desde o meu punto de vista, é caracterizable de terrorismo. Pero en calquer caso, o BNG sempre criticou esas accións. Pero tamén criticamos unha legislación de excepción que provoca que as sentencias sexan, desde o noso punto de vista, tendo en conta os feitos que se lles imputan a estas persoas total e absolutamente desproporcionadas, e que mesmo convirte en sospeitoso a calquer persoa que defenda uns fins políticos semellantes a ese grupo, inda que sexa por cauces total e absolutamente pacíficos e democráticos. Con esa legislación de excepción somos total e absolutamente críticos, e co uso que está intentando facer o Partido Popular, intentando crear unha alarma social innecesaria no noso país para sacar rédito político. Quedamos xa sen tempo, pero non quero deixar no tinteiro unha lacra que estamos a sufrir durante todo o verán, que son os incendios. A oposición é moi crítica coa política forestal que desenvolve o goberno. Unido esta posición crítica ao feito de que tamén é constatable que moitos dos incendios se inician en distintos focos ao mesmo tempo, que mensaxe lle hai que lanzar aos incendiarios? Pois, por suposto que hai que perseguir todos os comportamentos neglixentes, e se estamos a falar non só de comportamentos neglixentes, sino en accións deliberadas, hai que perseguirlo con máis contundencia. Pero eso pasou sempre. Por que en Galiza proliferan agora tanto os incendios? Pois proliferan porque estamos padecendo as consecuencias dunha política de abandono do campo, de abandono do monte, de desertización poboacional do campo e de reducción até o mínimo de todas as políticas de prevención. Por suposto que hai incendiarios, houbo sempre, hai que perseguir os incendiarios. O problema é que tamén hai políticas incendiarias, e as políticas que está practicando a Xunta de Galiza están creando o caldo de cultivo para que haxa esta proliferación de lumes. Francisco Jorquera, portavoz do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, graciñas por estar hoxe con nos. Novos días. Moitas grazas a vostedes.